Tranquila, mamá. Sí, xa sabes que eu sempre vou a modo. E ti que? Segue a pesada esa de sempre por aí? Mira, ponme 5 cervezas que marcho agora para navegar, sí? Sí, pedín cervezas, pero tamén levo comida, Ti tranquila. Sí. Sí, muller, eu alimentome ben, sí. Sí. Xa. Sí, xa pasaré por aí, muller. Mamá. Aquí tienes, Sí. ya. Muchas gracias, Sí. Como non? De boa mañá e xa bebendo. Así che vai, desgraciado. Mamá, teño que colgar, sí? Xa te chamo cando vengas. Estás falando por teléfono? Levo toda a mañá chamándote non me colles. Temos que falar dos acordos de separación. Non estou de acordo con que quedes co barco. Pero que máis queres, joder? Que máis queres? Tes a casa, tes o coche, tes unha paga. Por ter tes data o can, que mo regalou miña nai, joder. Non é xusto. A ver, tamén me queres quitar o único sitio onde podo vivir? Se cho dou, si que me convertí nun desgraciado, como a ti dis. Xa o es. En realidade, era lo dende o día en que matache o noso fillo. Bos días, Xulia. Inspector, ten que vir á praia do Bao. Atoparon un cadáver na area. Non tardo nada. Enseguida estou aí. Ilústrame, Xulia. A vítima é Xan Loureiro, 40 anos, en proceso de separación. O seu fillo faleceu fai 3 meses nun accidente de moto. Atopou nun paseante ás 9:30 da mañá. Acercouse a él para ver se lle ocorría algo e deuse conta de que estaba morto. E hai indicios de homicidio? Nin golpes nin rabuños. Tan só ten os pés atados con cinta. Algo máis? Sí. A Garda Civil topou o seu barco a deriva e dentro había unha cápsula de tranquilizantes dentro. Así que todo apunta a que se suicidou. Entón agardaremos o informe da autopsia. E calquera cousa non dubides en chamarme. Dime, Xulia, que ocorre? Bos días, inspector, xa temos os resultados. A autopsia revelou que Xian morreu, tiña unha gran cantidade de tranquilizantes no seu organismo, pero morreu afogado. E como conseguí os tranquilizantes? Supoño que de súa nai. Vale. Irei falar coa nai para interrogala. Ben, chao. Cando falou co seu fillo por última vez? A mesma mañá da súa desaparición. Chamoume para dicirme que ia sair a navegar. Vostede non cree na posibilidade dun suicidio, non? Non é posible. Está vostede segura? Estou segura de que non, inspector. O meu fillo non está ben, recoñezo. Ten moitos problemas ca súa vida, pero el xamais se rendería desa maneira. Tranquilícese. Fíxolle algunha visita antes de desaparecer? Que eu saiba. Sí. De feito, veu a mañá do día que desapareceu. De feito, estivo aquí todo o día. Luz non o viu, porque estaba dormindo. Ajá. Dime, Xulia. Inspector, teño novas. Dúas señoras viron a Xian discutindo fortemente coa súa muller o día en que este desapareceu. Tes que concertarme un
unha cita coa exmuller xa na praia do Vao, na zona da Ponte. Eu agardarei ali. Teño que deixaras. Seguiremos en contacto, vale? Cando o noso fillo cumpriu 20 anos, Xian empeñouse en comprarlle unha moto. Eu non quería. Finalmente regaloulla. Cando a policía me chamou, a miña vida cambiou. O que máis quería no mundo xa non estaba con nós por culpa dese cabrón. Xurei ese día que lle ia facer a vida imposible. E isto, o divorcio, a enfermidade da súa nai, agora percátome de que iso fixo que el... Eu asesinei o meu home, eu son a culpable de que el se suicidara. Tranquilices. Eu necesito saber se vostede estivo con el días antes a desaparecer. Sí, estivo comigo. Justamente o día antes estivemos arranxando os papéis do divorcio. Descúlpeme un momentiño, teño que facer unha chamada. Sí. Necesito que fales co abogado da exmuller de Xian, que lle preguntes se estivo con eles o día anterior á súa morte. Vale, chao. Teño que deixar. Gracias por o seu tempo. Dime, Xulia. Xian estivo todo o día con ela. Estiveron arranxando os papéis do divorcio. Ah, vale. Gracias. Son o inspector Lanzós. Abra, por favor. Hola. Que tal, Luz? Que tal? Como está? Que sorpresa, inspector. Pero pase e non queda aí. Grazas. E logo, ocorre algo, inspector. Non, quería... En realidade quería falar con a súa veciña, con Ángela. Dixéronme que podería estar aquí, pero xa vexo que non. Non importa, de todas maneiras, se quere, podemos falar un momentiño. Sí, por suposto. Dígame. En realidade, pois, quería que me falase de Ángela. Ángela. Sí, claro, pero, inspector, ocorre algo. Non, é rutina. Quería saber... E logo que queres saber? Pois, non sei en que traballas, está casada... Pois, sí, está casada cun mariñeiro. Ela traballa nunha empresa de paquetería que está na rúa Urzaiz. E, bueno, ela é para min como unha filla. Dende logo que a nosa relación cambiou un pouquiño desde que o meu fillo enterouse de que lle deixara a Ángela unha parte de herdanza. Pois... Sí, desculpe. Un momentiño. Teño que contestar, veño agora. Dime, Xulia. Tan só dicirlle que estou na cafetería de sempre, así que se anima, veña e falamos do caso. Sí, vale, de acordo. Dame un minutiño, Acabo de falar con ela e vou. Chao. E continúe falándome do da herdanza. Pois iso, o que lle ia dicindo, non se levan ben, a relación cambiou. O meu fillo decatouse, quizás, do interese de Ángela, que non é así, pero é o que, non sei,
non é boa a reacción. É todo o que lle podo decir, inspector. Pois nada máis. Moitas grazas polo seu tempo. Sempre é un placer atenderlo, inspector. Ánimo, eh? Hola. Algunha nova, inspector? Non é un suicidio. Entón? Creo que foi Ángela. A súa nai comentoume que Xian e ela tiveran unha forte discusión porque Luz metera a Ángela no testamento. Pero iso non é suficiente para culpar a alguén de asasinato. Pero creo que agocha algo. Senón porque nos mentiu acerca de que Xian estivera coa súa nai antes de desaparecer, non? De sentir. Que é iso, Iago? É un dado 23. O meu perdín a praia outro día. Onde recolliche o paquete? Se dis polo mal estado no que está na caixa, eu tamén estou desilusionado. Xa, pero onde o recolliche o paquete? O paquete nunha empresa de paquetería, non sei. Xulia, tes aí o informe? Sí, teño. Hola, boas tardes, Ángela. Esperamos non incomodala. A inspectora Fadriño e eu queríamos facerlle unhas preguntas, pode ser? Sí, sí. Pasa. Como lle dixen antes, necesitamos facer algunhas preguntas pura rutina. Onde estaba vostede cando desapareceu Xian? Con Luz, como a case todos os días. Cando non está con ela, que fai? Traballo, encárgome da casa. Traballa. Traballa nunha paquetería da calle Urzaiz, non é? Sí, cal é o problema? Problema? Ninguén dixo que houbera problema. Que tal está vostede económicamente falando? Pois non moi ben, a verdade. A empresa non paga todo o que debería. É por ese motivo que non lle sentou moi ben que Xian non quixese compartir a herdanza da súa nai con vostede, non? Herdanza? Eu non sei nada diso. Que raro, porque temos un documento no notario no que se especifica que en caso de falecemento do fillo todos os bens de Luz pasarían para vostede. Esta é a súa firma, non é? Sí, eu... Podo facerlle unhas preguntas ao seu home. Vostede onde estaba cando desapareceu Xian? Pois estaba a dormir na casa. Acababa de chegar do mar. Moi extraño, tendo en conta un informe dos compañeiros da Garda Civil do Mar, sitúan o seu barco o Temible moi cerca do barco de Xian, ás 12:50. Como explica isto? Pois non sei. Pode que saíra a navegar, pero non recordo nada diso. Debín quedar dormido. Debeu quedar dormido o mellor polos tranquilizantes que lle suministrou a súa muller, como fixo con Xian, non é, señora? Deixe de chorar e confese. Vale, sí, fun eu. A mañá do día que desapareceu eu entrei no seu barco e aproveitando un momento de despiste collen os tranquilizantes e metinhos na cervexa. Despois atei os pés
con cinta e botei no mar. Con cinta da súa empresa. Maravillosa elección, señora. Dígame outra cousa. Como fixo para volver a terra? Eu volvín. Fun buscala eu.